Nas películas e series que vemos e nos libros que lemos, represéntase a ciencia como algo masculino. Mesmo se repasamos nomes de persoas científicas famosas, adoitan virnos á cabeza moitos máis homes ca mulleres. A realidade é moito máis diversa. E con todo, os estereotipos aparecen moi cedo. Os estudos evidencian que con só 6 anos xa moitas nenas creen e son menos expelidas cos rapaces. E non porque o sexan, senón porque interiorizan esa idea. Iso inflúe nas decisións académicas. Eles tenden a escoller máis enxeñarías e ciencias experimentais. Elas, con máis frecuencia, ciencias da saúde ou ciencias sociais. Pero atención, na avaliación do alumnado en Galicia e no resto do mundo, as diferenzas reais en matemáticas son pequenas. Son demasiado pequenas para explicar que as rapazas se sintan tan inseguras coa súa habilidade matemática. O problema non é a capacidade, é o contexto.